xa temos no escenario preparados. Álex, guitarra portuguesa. Hai que ver como traballa este home, Non sei cantas horas o día lle dedica a esta guitarra que é moi difícil. E a pesar diso, de dedicarlle tanto tempo, aínda ten 3 fillos. Non sei de onde saca tempo para tanto. O Pepe, guitarra española. Pepe traballou incluso máis, non? E sigue traballando. E logo ela, a grandísima artista, preparada no escenario, María do Ceo. Bon día a todos. É un placer estar aquí con todos vostedes nesta 17ª festa animada que nos xunta sempre aquí o grande Marcial do Pensando en Ti. Bueno, vamos a comenzar cunha canción portuguesa titulada O rapaz da camisola verde. E vostedes poden cantar así. Negra madeixo o vento, boina maruxo ao lado. Vamos, negra madeixo o vento, boina maruxo ao lado. Outra vez, negra madeixo o vento, boina maruxo ao lado. Vamos lá. Nos bolsos e olhar distante, jeito de marinheiro, de soldado, era o rapaz da camisola verde, negra madeja ao vento, boina maruja ao lado. Perguntei-lhe quem era e ele me disse: sou do monte, senhor, um seu criado, pobre rapaz da camisola verde, negra madeja ao vento, boina maruja ao lado. Agora, negra madeja ao vento, boina maruja ao lado. Porque me assaltam turvos pensamentos, na minha frente estavam condenados. Pobre rapaz da camisola verde, negra madeja ao vento, boina maruja ao lado. Ouvindo-me quedou saltivo o moço, indiferente à raiva do meu parado, e ali ficou de camisola verde, negra madeja ao vento, boina maruja ao lado. Vamos! Negra madeja ao vento, boina maruja ao lado. Soube depois ali que se perdera
vamos a precisar esas palmas, ¿eh? Así. Bueno, muchísimas gracias a todos. Me acabo de atragantar. Muchas gracias a todos. Vamos a finalizar con unha canción popular, letra de Armando González López, dun ourensán, e música de María do Ceo, esta que lles fala e que lles canta. Espero que gosten e gustaríanos que nos acompañasen cantando cando eu diga bate a mar nas rochas, todos vostedes dixeran contra as penas, bate a mar e arfan, e todos as bateas. Bate a mar nas rochas, todos contra as penas, bate a mar e arfan as bateas. Así, vamos lá.
barcos van de festa, o rei Neptuno coa lúa chea, con os mexillóns baixo as bateas, e no fundo as algas xoguetean, cantan peixes, fados e habaneras, bate a mar nas rochas contra as penas, bate a marear fan as bateas, rolan botes, dornas cabecean, bailando rock and roll coas gamelas. Na Galiza e Portugal costeiras falan a mesma lingua as lampreas, baixo as augas non hai fronteiras, os peixes raias borran da area, luras fadistas, polvos poetas, rechauchían soños e vendetas, laios de mar, cantos de serea, que engaiolan capitáns de pega. Vamos, bate a mar nas rochas contra as penas, bate a marear fan as bateas, rolan botes, dornas cabecean, bailando rock and roll coas gamelas. Contos mareiros como as mareas, soben e baixan entre as aldeas, contos de mar, outro odisea, que o vento leva soprando as venas, bate a mar nas rochas, bate a marear fan, rolan botes, dornas cabecean, bailando rock and roll coas gamelas. A ver, cadei? Bate a mar nas rochas, pero non están todos e todas cantando. Bate a mar nas rochas, bate a marear fan, rolan botes, dornas cabecean, bailando rock and roll coas gamelas. Noraboa, noraboa o Pensando en Ti, noraboa o Marcial, noraboa a Ricardo o que fai de maravilla, o grande Ricardo, noraboa a Isi, noraboa a todos, e moitas gracias a todos vostedes por seguir un ano máis estando aquí. Xa estou aquí. Calera o meu micro, era este, non? Andaba liado eu aquí abaixo, saudando a tanta xente. Momentos de moita emoción, Pero claro, momentos de emoción tamén se viviron no escenario e eu non me decatei, non me enterei de nada. Como levades, como vedes isto da xuntanza da familia do Pensando en Ti, María? Pois é unha maravilla, isto é o máis grande que se pode pedir para un programa como o teu que leva tantos anos en a antena, na radio, e que teñas estes seguidores, que ademais unha parte moi grande de todos estes seguidores tamén son meus, porque nós temos un público como a nós, de mediana edad, que están no mellorciño da edad. Estamos no mellor. Eu quero, pois eso, agradecer a todo o público, agradecerte a ti por nos convidar un ano máis. Para nós é un placer estar aquí sempre e darte a noraboa, porque eres un crack. No, que va. Sí. No, a noraboa a toda a audiencia, a todos os ointes que, como vimos dicindo, son os protagonistas, non? Grazas a eles, levamos case 28 anos en antena. Pero sabes que pasa? A xente só move unha cousa, e é o cariño e a admiración. Senón esta xente quedabase na casa. Está claro. Porque encima teñen que vir aquí a comer o pulpo e teñen que pagar. Normal. Non é que dicir, van porque a comida é gratis. Non, veñen porque te queren. O que pasa que o cariño e a admiración, María, é mutuo, non? Pois sí. Sabemos que sí, nos teñe moito cariño porque nos lo transmiten, pero que nós non podemos darlle máis cariño porque non o temos. Damos todo canto temos e un pouquiño máis. Pois sí. Iso sí é certo, non?
O mesmo fai María e os grandes artistas. Con María falamos onte ou antonte. Decíanos que bueno, que moito traballo, que hai que seguir aí loitando. Pois imos vos dar un poquinho máis de traballo hoxe. Ah, sí. Porque o repertorio xa acabou, o vos. Non tendes máis repertorio? Sí, non? Sí, oh. Pois ide pensando algo por aí. Seguimos con vos de contadiño. Non por nada, senón porque estamos quedando un poquinho cortos. Ah, sí. Isto non se debe decir, pero é así. Fomos tan rápido, aceleramos tanto dende o principio, queríamos contar e dar tantas e tantas cousas que me di Juanra agora, pero se levamos media hora de adianto. Eu digo, como media hora de adianto? Dixo, non te preocupes que iso arranxo eu rapidamente. Pedimos a María 7, 8, 10, 12, 15 cancións máis e xa temos o problema resolto, ou non? Nada, sin problema. Si además que estás afeito a traballar. Sí, home, claro que sí. O da guitarra portuguesa tan difícil como di. Sí. Bueno, é un instrumento complicado. Moi complicado, porque a técnica é totalmente diferente a un instrumento tradicional. A xente pensa que é un laúd, pero non ten nada que ver. Este é un instrumento europeo. O laúd é máis un instrumento árabe. E logo hai que utilizar unhas uñas postizas, que hai que facelas, que non se venden. É a técnica de como se toca. É un instrumento duro, é un instrumento que hai que calcar moito as cordas de aceiro, pero bueno, é bonito. É bonito, que soa de maravilla, pero isto das uñas postizas, home, entón sería un bo guitarrista o noso amigo Isi, porque con uñas postizas anda de vez en cando, daríalle ben a guitarra portuguesa. Isi, toma este micro, todo teu. Aí vai. María, ides preparando logo algo? Sí. Imos con un temiña máis, mentres buscamos máis protagonistas aí. Pensade. María, que hai que traballar algo máis, xa que estamos. Vamos a traballar algo máis. Vamos a cantar os Orballadas, Orballeiras. Esta é unha das miñas favoritas de María do Ceo. Eso, veña, pois veña, vamos con ela. E nada, biquiños grandes para todo. Non sei que onto queres que cante, pero bueno, eu xa sabes, mentre non veñan os outros, cantamos. Ti vai cantando que vou che contando. Veña, vai. De momento, orballadas, orballeiras, orballeiras, orballadas. Eso é. E a xente ten que cantar connosco, Cando eu diga quen ven ao miño, todos comigo. Dois amores nun cantiño e o respeito por divisa. Pois a Galiza namoro o miño, dun para o outro manda brisa, moitos beijos e cariños. Vamos! Raparigas solteiras, São João quer ver casadas, companheiras presenteiras são por todos desejadas. Orvalhadas, orvalheiras, orvalheiras, orvalhadas. Comigo! Quem vem ao Minho, vem à Galiza, dois amores num cantinho e o respeito por divisa. Pois a Galiza namoro o Minho, dum para o outro manda brisa, muitos beijos e carinhos. Vamos! As minhotas são trigueiras e as galegas são rosadas. O amor não tem fronteiras, nem abertas nem fechadas. Orvalhadas, orvalheiras, orvalheiras, orvalhadas. Comigo! Quem vem ao Minho, vem à Galiza, dois amores num cantinho e o respeito por divisa. Pois a Galiza outro manda brisa, muitos beijos e carinhos. Vamos!
mesmo jeito. O Manhão vai ser padrinho de um casamento perfeito. Vamos, quem vem ao Minho, vem à Galiza. Dois amores num cantinho e o respeito por divisa. Pois a Galiza namora o Minho, de um para o outro manda brisa. Muitos beijos e carinhos. Comigo! La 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 la. Como é? La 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 la. La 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 la. Todos. La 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 la. La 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 la. Quem vem ao Minho, vem à Galiza. Dos amores num cantinho e o respeito por divisa. Pois a Galiza namora o Minho, de um para o outro manda brisa. Muitos beijos e carinhos, e eu mando para todos vocês muitos beijos e carinhos. Outra piden por aquí, non cansades, A verdade é que é un luxo ter con nós a María do Ceo nesta xuntanza do Pensando en Ti. Cada vez son menos os que vemos diante do escenario, é normal polo que dicía antes, non? O arrecendo a polvo, María. Ímonos agora tamén. Quédannos pouquiños minutos. Buscamos de novo a Ricardo, que non sei por onde anda, e volvemos ca que será xa a última canción da mañá. Teño que dicir unha cousa, María do Ceo, teño que darlle as grazas porque é unha maravilla escoitarte. Estaba ali a xente cando estabas cantando ti caladiños, escoitándote como facías, e eu ante coñecina en persoa por primeira vez. Realmente és unha gran artista, pero moi boa persoa, e encantoume coñecerte porque, dende logo, é un placer falar con ela. Eu sempre a comparo, que digo, María de Ceo cantando, bueno, cos seus maravillosos músicos ten sempre, pero cantando, miña nai, sabes que decía, adotiva, que me regalou CDs, e tiño CDs dela, miña nai poñía sempre, decía, oír a María do Ceo e oír Asubiar un anxo. Estou totalmente de acordo. Imos oír logo a María do Ceo, que entón sí que quedamos en tempo. Quédanos a última canción. Vamos alá. Agora sí. Vamos con Pasariño Trigueiro. Está aquí afinando Alex.
ata outra. Oh, ai, Olinda pinta silvos e trigais. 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 Viva Marcial! Viva María do Ceo, viva Alex, viva Pepe. Vivan os artistas que hoxe nos animan coa súa música nesta 17ª xuntanza de Pensando en Ti.